Entre as máis dúbidas, se vostedes están tramitando unha macrocelulosa ou o Guggenheim Palace. Altri non é ningunha icona, como pretenden vostedes decir con este informe que fixo infame, que fixo a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Altri é un símbolo, sí, é un símbolo da política industrial do rueda-feudalismo, é un símbolo, é un símbolo da macrocelulosa, é un símbolo da industria de enclave baseada no extractivismo, é un símbolo do expolio dos nosos recursos e da nosa riqueza. Diso é símbolo Altri. Propoñe nada máis e nada menos integrar a chimenea nun deseño arquitectónico maior que convirta o complexo industrial nun elemento arquitectónico atractivo. E, claro, a chimenea, como sobresae moito, propoñen pintala de verde, que ese é o nivel que teñen vostedes da política verde e do ecoloxismo. Pintar de verde a ver se cola. Poden pintalo de verde, poden pintalo de rosa, poden camuflalo como queiran, que non van tapar este auténtico atentado ambiental, este enorme ataque a Galicia.